A vendima avanza a bo ritmo nas Rías Baixas. Na zona do Salnés, tras comezar recollendo uva que será destinada a outras variantes distintas ao albariño, a fin de semana pasada comezaron coa uva raíña. Estuvemos un pouco sacando estas cousas especiales, buscando o momento óptimo de maduración que exprese toda a súa potencialidade, todo o que é a uva, e agora pois xa estamos na vendimia máis estándar, por decirlo así, onde seguimos sacando estas parcelas especiales, pero despois o grueso da uva pois xa está nos parámetros de madurez, tanto de azúcar como de acidez óptimos, para irla sacando no seu máximo, na súa máxima expresión. As choivas do inicio da campaña puxeron en alerta aos enólogos, pero o bo tempo desta semana favorece a que os traballos avancen e a uva chegue máis limpa e hidratada. A colleita, como se agardaba, é de gran calidade e cantidade. Parece ser que esta semana está nos acompañando o tempo, despois dun inicio de vendimia así un pouco titubeante coas chuvias, que nos traía así un pouquiño máis nerviosos, por decirlo así, non? Xogaste todo ahora nos últimos 15 días, pero bueno, esta semana está sendo moi boa, estamos tendo unha vendimia tranquila, cunha calidad boa e sanitariamente está aguantando perfectamente a colleita. A situación sanitaria obriga as adegas a cumprir con normativas incluso no campo, como é o caso de separar os vendimadores en grupos burbulla. As marcas necesitan contratar a moitos vendimadores para poder rematar a vendima nos tempos previstos. Un vendimiador bo en emparrado onde haxe unha boa colleita pode estar entre os 350 e 400 kilos por día. Despois hai que mover as caixas e eso. Vai a depender tamén de como estea, se estea sana, o tamaño de racimo tamén importa, ao final é o número de cortes que tes que facer. Pero podemos nos mover en ese ratio, en torno de 300 a 400 kilos por día. Se a viña está moi boa, podes subir un pouquinho máis. En viña nova, onde teñamos o racimo pequeno, pois podemos baixar. Pero podemos 3 caixas por hora, 2 caixas e media por hora, é o que suele facer un vendimador normal. Na actualidade, as adegas atópanse con alrededor do 30% vendimado. A previsión é que os traballos rematen en torno ao fin de semana ou a comezos da vindeira semana.